Este ano, nun contexto extraordinariamente difícil, o Goberno municipal decidiu unilateralmente privar o Concello de Orzamentos. Creo que non foi unha boa decisión. Creo que xa non discute ninguén que non foi unha boa decisión e ten consecuencias. Os datos de execución global non son bons, do 56% cando só quedan 2 meses para pechar o ano, pero que aínda nos parecen máis preocupantes os datos de execución por concellaría. Case a metade das áreas de goberno teñen entre o 60% e o 80% dos fondos sen executar. Señor Borrego, 21,4% de execución orzamentaria a finais de outubro, quedan 2 meses para acabar o ano. Señor Celemín, 31,4% en innovación, industria, emprego e consumo. Señora Neira, 37,2% en benestar social, igualdade e participación. Señor Villoslada, 39,3% en urbanismo, vivenda, infraestructuras e mobilidade. Señora Rei, 31,3% en alcaldía. É preocupante, quedan 2 meses para acabar o ano, o gasto público é máis importante que nunca no contexto social e económico que hai aí fora. Hai causas, por desgraza, máis profundas que a mera decisión equivocada de privar o Concello de Orzamentos este ano, sexa como sexa, hai que poñerlle solución. Nós imos poñer da nosa parte para que este Concello teña uns orzamentos á altura dos retos en 2022, pero gobernar non o podemos facer dende a oposición. Nada máis, moitas gracias.